por PP o PSOE e polas súas políticas fracasadas. A opción para avanzar é o Bloque Nacionalista Galego. Apresenta. Apresenta do BNG nas Cortes é útil para Galiza, para os intereses da maioría social. Nestes 4 anos, Jorquera, Olalla e Pérez Bouza así o demostraron. O noso reconhecimento, o noso aplauso.